revisión en un poder hacer de otro sitio, creímos que era importante manifestarnos sobre la campaña orquestada por el Partido Popular de cambio aparente de posición sobre ENCE, sobre la ubicación de ENCE en la ría de Pontevedra, ¿no? Por eso hicimos esta convocatoria de urgencia. Quisiera empezar diciendo, preguntando una pregunta retórica, si vale algo a palabra do presidente da Xunta de Galicia, ou si vale de algo, vale algo a súa asinatura, ¿no? Posto que Alberto Núñez Feijó foi a persoa que asinou o decreto 20/2011 de 10 de febreiro de plan de ordenación do litoral, onde fixaba o traslado de ENCE da súa ubicación actual no ano 2018, como moi tarde. É o mismo que asinou o decreto das directrices de ordenación do territorio, que se manifestaban no mismo sentido. El mesmo, no ano 2011, asina estes dous decretos que apostaban pola traslado de ENCE. ENCE e NOSA recurriron judicialmente contra estes decretos da Xunta de Galicia, perderon, e o Tribunal Superior de Justicia de Galicia no ano 2014 desestimou os seus recursos e confirma a validez destes dous decretos do Plan de Ordenación do Litoral das Directrices de Ordenación do Territorio para o traslado das instalacións de ENCE no ano 2018, no horizonte do ano 2018. Ben, o señor Feijó asinou este decreto. Ademais de cuestionar a validez da súa palabra, tamén lle preguntamos que foi o que cambiou dende o ano 2011 a toda agora. Según él, a xustificación é a situación económica e o nivel de desemprego. Ben, pois él pode decir eso, pode constatar o fracaso das súas políticas económicas, pode constatar o fracaso das súas políticas industriais, que non hai alternativas para crear emprego para a xente, pero o que debe de facer despois é dimitir e irse, porque ele está xustificando o cambio de opinión en base a situación de desesperanza da xente que non ten emprego, etc. Ben, nos non compartimos eso, pero se ele constata ese fracaso, debería de dimitir, non? Que cambiou entón dende o ano 2011? Bueno, pois que pasaron máis 4 anos de goberno Feijó, 4 anos de destrucción de emprego industrial, 4 anos de destrucción de emprego no agro, como din os datos, 4 anos de destrucción de emprego no comercio por menor, etc., etc., e sin ninguna alternativa de futuro. Por tanto, ademais de reconhecer o seu fracaso, reconhece a súa incapacidade para generar alternativas de futuro para o país e para a comarca de Pontevedra, posto que a idea, cando se fai un decreto no ano 2011, é, desde ese mesmo instante ou xa antes, plantexar alternativas de futuro para que ese traslado non sexa non só traumático, senón que sexa unha oportunidade de futuro, posto que nos, cando se argumentaba sobre a ubicación de ENCE na ría, era que facendo un balance xeral da súa situación, habería que tamén ter en conta, e había que ter en conta, os empregos que se destruen, tanto pola ubicación na ría, pola contaminación na ría, polo impacto que ten a súa actividade na ría, por exemplo, na destrucción de emprego no marisqueo, pero noutras actividades máis, igual que no impacto que ten sobre o modelo forestal do país. Tamén, modelo forestal enfocado a alimentar esa factoría de monocultivo de baixo valor engadido e pouco creador de emprego. Por tanto, se no ano 2011 se aposta mediante decretos da Xunta de Galicia por o traslado desa obligación, o que habría que ter capacidade para xenerar alternativas de futuro que cambien o modelo productivo deste país e desa comarca. E se tiveran feitos deberes, hoxendía esas alternativas estarían encauzadas para facer non só que non fose traumático, senón que fose unha oportunidade. Por tanto, esa é unha das cuestións que queríamos hoxe manifestar, a nosa perplexidade pola falta de pudor dun presidente da Xunta que cambia de opinión, incluso en cuestións onde consta a súa asinatura. Por outra banda, tamén queremos saber se aspiramos a vivir nun país serio e onde a xustiza sea igual para todos ou
queremos vivir nunha república bananeira onde a justicia só funcione para os de abaixo, porque, ademais da sentencia que non hai do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, hai unha sentencia do Tribunal Supremo que ordena o Estado, neste caso o Estado, pero gobernado polo Partido Popular, a incoar expediente de caducidade. Tamén de 2014, 12, creo que de xullo de 2014, pero do ano 2014 esta sentencia, ordena incoar expediente de caducidade, cuestión que ainda non se incoou, e, por outra banda, tamén paralizar as actividades da factoría que non contasen con título habilitante, é dicir, que non tuvesen autorización como emisario e a estación depuradora. Ben, pois queremos saber se se vai a cumplir as sentencias da justicia, porque isto xa non é unha cuestión de opinións políticas, é cuestión de saber se aquí se cumple ou non, o que digan as sentencias, ou se cumplen en función de se son amigos ou non. E esa é outra das preguntas que queremos deixar sobre a mesa. Nos creemos que nun país serio e xusto para todo o mundo, pois as sentencias hai que cumplirlas esa para que sexa. E por último tamén o señor Feijóo recoñece, fala para quitarse o morto de encima de que a última palabra sobre o informe ambiental de sobre ENCE na lei de costas, recollido na lei de costas e posteriormente modificado de xeito perverso no regulamento de costas, vai a ser competencia do Estado. A decisión vai ser do Estado. El sácase esa responsabilidade de enriba sobre o informe ambiental, pero vernos a dar a razón, cando nos debatimos co ex conselleiro e alcaldable Agustín Hernández, cando dixemos que coa lei de costas Galicia perdía a capacidade de decidir e de ter a última palabra sobre a ubicación de ENCE e sobre o informe ambiental que tiña que presentar a Xunta, pero que non sería vinculante nin que decidiría. Por lo tanto, nos ven a dar a razón. O señor Feijóo cedeu a soberanía nun asunto tan estratégico para o país como é a ubicación de ENCE no Estado. Unha vez máis, o valor da palabra deste goberno pois queda no adeiro. Por lo tanto, nos temos un presidente e un goberno que non ten palabra, que minte, que cambia de opinión en función dos seus intereses, que estuvo traballando xunto co Partido Popular no goberno do Estado para arreglar o futuro a ENCE, todas as modificacións que se fixeron no Estado, a lei de costas e posteriormente o regulamento foron feitas ese proceso o dictado da empresa, posto que incluso no regulamento se fixo unha modificación trascendente, que é que o informe ambiental emitido pola Consellería de Medio Ambiente tiña que cinguirse aos apartados estudados na autorización ambiental e na posterior prórroga. Por tanto, xa o informe ambiental que se vai a facer agora para decidir a súa permanencia xa ten que estar constreñido a uns criterios que diron lugar á autorización ambiental. Por tanto, isto é preparar o terreo para a permanencia. Un presidente sen palabra e un presidente que fracasou nas súas políticas económicas e que só nos pode ofrecer desesperación. E como estamos desesperados, que temos moito paro, temos moito desemprego, emigramos e non hai, a industria non funciona, a obra non funciona, non hai, as renovables están paradas por decisións políticas, etc., pois entón a desesperación e temos que aceptar unha industria contaminante, temos que non cumprir as sentencias judiciais, temos que incumplir decretos asinados polo goberno da Xunta, etc. Desesperación e non propón alternativas de futuro perfectamente factibles cun goberno capaz e que buscase o interés xeral. Bueno, por a nosa parte, nada máis, se tens alguna pregunta...